nosa canle de YouTube, xa avisaremos polas redes sociais. O Catro tamén por ofrecernos o espazo desinteresadamente. Recórdovos que a charla que nos deu Quique Costa sobre a dialectoloxía da cidade de Vigo tédela xa disponible en YouTube, e a de Gonzalo Navaza, que nos falou sobre a toponimia, en breves tamén xa o subiremos. A charla actual tamén, obviamente, está sendo gravada e vai ser subida. Nada, lembrarvos que para facer estas actividades e outras máis que iremos realizando precisamos de financiación e colaboración. Entón, nada, quen queira e poida facerse colaborador, socio, son só 12 euros o ano, tamén aceptamos colaboracións puntuais. Tedes toda a información nas nosas redes sociais, número de conta, timing, o que mellor vos vaya, vale? Agasallamos con estas bolsiñas os nosos socios, vale? Para que as vexades. E nada, xa comezo entón a falar sobre o poñente de hoxe, que se chama Xurxo Martínez. Xurxo naceu en Coia, é escritor, investigador e agora mesmo está a cargo do Servizo de Normalización Lingüística do Concello de Redondela. É doutor en Filoloxía Galega pola Universidade de Vigo e este título acadouno cunha tese dirixida por Gonzalo Navaza sobre o periódico La Oliva e o seu traballo neste senso levouno a investigar sobre diferentes autores que hoxe ides ver, como Fermín Penzol, Fernández del Riego, Irmás Villar Ponte, Rosalía de Castro e moitos máis. É especialista na época do Resurdimento e, alén do ensaio, a investigación tamén lle dá a escrita creativa, xa obtivo varios premios de poesía narrativa. Entón, hoxe, damos as grazas a Xurxo por achegarnos unha nova perspectiva sobre a cidade de Vigo, o que ten que ver coa literatura, a imprenta, os libros, e agora vos vai amosar. Espero que vos guste esta conferencia, igual que as demais, e nada, agradecer de novo que estades aquí, e doulle paso xa a Xurxo. Graciñas. Bueno, pois antes de nada, agradecervos que esteades hoxe aquí, que un día despois de chover que arrollaba, parece que prestaba máis andar ao sol que andar aquí, por tanto, agradezovos que tivedes esta distinción comigo. Agradecer aos faladoiros por convidarme, por pensar que teño algo interesante que contarvos, ao Café de 4x4 por acollernos. O título inicialmente, cando lle comentei a Irene, foi culpa miña, era un título bastante ambicioso, de prensa, imprentas e librerías en Vigo. Eu xa, se me acouto na máis que a época do Resurdimento, xa teño tendencia a dispersarme, con un tema semellante pareceume tamén moi perigoso, e ao final tratei de facer algo en relación a isto, as letras, a cultura en xeral, as letras en particular, a partir da seguinte idea, que fa unha pregunta en alto, dicir, se nós tiveramos que definir a nosa cidade de alguna maneira, imagínome que a moitos de nós viríanos á cabeza a idea de que Vigo é unha cidade obreira, ou unha cidade industrial, ou unha cidade marítima, unha cidade das luces, ou da Nadal agora. Pero quero dicer que, se se fixera como un baremo, en que posto quedaría a cultura? Que idea temos nós de Vigo en relación coa cultura galega en particular? Houbo un catedrático de literatura galega na Universidade de Santiago, non vou dicir o seu nome, que nun traballo dixo, hai anos, que a publicación de Cantares Gallegos de Rosalía de Castro en Vigo fora algo así como fortuito, porque non entendían como unha cidade como a nós, que non ten tradición nin universitaria, nin administrativa, nin nada, puido imprimir un libro como a Cantares Gallegos. Bueno, hoxe en día todo isto creo que está xa bastante explicado e analizado. E, por tanto, vou tratar de explicar esta relación de Vigo coa cultura e tratar de facer ver que a cidade ten moito máis que ver coa cultura galega do que ás veces pensamos, ou este é o meu obxectivo. Ben,
vai me permitir o profesor Costas, que foi o seu alumno, non me vaya a poñer despois nota falando dunha época como a medieval. Bueno, tratarei de ser asustado. Ao final, nas orixes mesmas da nosa literatura aparece a nosa cidade. Este discurso de Vigo e a cultura galega non quero que se entenda en termos caballeristas, simplemente é que o tema que trato hoxe, porque como vou falar moito de Vigo e da cultura, pode parecer un exceso. Pero nesta orixe da nosa literatura, que é a lírica medieval galega, o galego medieval, na miña opinión, e dou pé tamén que unha provocación para que se pode despois falar, eu chamolle lírica medieval galega, non lírica galego-portuguesa. Na lírica medieval galega e nas orixes mesmas da nosa literatura aparece, sobre o que o recoñecedes, o Pergamiño Vindel. Das 7 cantigas, en 6 aparece o nome da cidade. É un documento excelente, este é o lugar onde se atopa, na Morgan, Nova York, excelente tanto pola súa importancia a nivel de que conserva a partitura musical e, por tanto, permítenos achegarnos bastante a como soaría a música e a lingua galega no noso país hai 800, 900 anos, non sei cantas culturas do mundo poden presumir de tal feito, pero tamén porque son unhas cantigas, na miña opinión, de grande calidade literaria. De grande calidade literaria, é dicir, é un documento excepcional para nós. E aí está, na Morgan. Isto, a veces, cando vou a algún colexio, outro día fui o da escola do meu fillo a contarles tamén cousas sobre estas, quinto de primaria. E claro, a idea que teñen do galego é as vacas, as aldeas, todo este, que sabemos. Claro, cando lle ensinas algo como isto, lle dis, que un dos tesouros e a xente está disposta a ir ata Nova York e hai xente que pide eso, permiso, e están... Non o entendo, é imposible de creer, pero realmente eso está... Sí, isto, do cal temos que ter conciencia. Lírica medieval, falamos de Martín Codas, pero tamén o espazo, a Ría de Vigo, a illa San Simón, cando era o Lazareto e tal, e aí temos a Mendiño, Xoán de Cangas, Joan Suárez Someso, que é chamado o Señor de Chapela, descubriron hai pouco. Querese dicir que, por tanto, Vigo e a contorna son un espazo de creación literaria dende os mesmos inicios que teñamos constancia da literatura en lingua galega. De acordo? Chegamos a este período, e que como é bastante, xa vou así adiantando, despois se queres parar en algún tema, falámolo, que é os séculos escuros. Ben, os séculos escuros sei que é un concepto que agora se está poñendo a remollo ou en cuestión. Eu creo que é rendible, aínda, porque a idea dos séculos escuros, se asimilamos a que non houbo máis produción escrita en lingua galega, sabemos hoxe en día que é falso, houve unha continuidade. A xente falaba en galego e escribía en galego e hai moitísimos manuscritos dos cales poderemos poñer algún exemplo. Pero creo que é certo a idea de que se antes tiñamos uns códices, tiñamos uns pergameos, etc., despois non os temos. Hai unha ruptura clara dun período de ouro da nosa literatura que é a época medieval a esta, entre os séculos XVI e XVIII, en que hai un claro declive en canto a produción, digámoslo, impresa, ou produtos, digamos, de códices, de manuscritos, de pergameos, etc. Xa digo que non ten nada que ver coa idea de que os séculos escuros é que todo o mundo deixou de escribir en galego, eso xa sabemos que é falso, e cada día se demostra máis. Pero sí que me interesa decir que se deixa esa produción, digamos, escrita, para entendernos, de imprenta, e o que temos son manuscritos, digamos, para entendernos, máis caseros, para entendernos. Por que me interesa destacar isto? Porque hai un motivo, e este é o que a mí me interesa. Saio un pouco da historia de Vigo, pero para que entendamos despois a literatura. E o motivo é que Galicia tiña un poder político e un poder religioso que permite exercer unha produción intelectual. A produción intelectual non deixa de ser unha extensión dun poder fundamentalmente político, pero tamén religioso. Agora estáse recuperando moito a historia da época medieval, do poder medieval, figuras daquela época que son moi importantes. Solamente fai falla pisar o país para velo. Os mosteiros, a Catedral de Santiago, o seu Panteón Real, as casas nobiliarias,
bueno, hai unha gran produción. Ben, todo ese poder político ven abaixo, do século XIV e XV, máis ou menos, e, por exemplo, hai a Xunta do Reino de Galicia, para que vos fagades unha idea, xa no século XVI, denuncia como a maioría dos bispos das dioceses galegas non eran de orixe galega, e que toda a produción que se facía no país acabase cara fora. E dicía a Xunta do Reino nunha carta que escriben ao rei que isto tiña unha repercusión nun dos aspectos que era a produción intelectual. Non había produción intelectual porque onde había poder económico para impulsar, por exemplo, as universidades, os centros, bueno, todo isto, en vez de dedicalo a isto, que facían é sacar os cartos cara fora. É dicir, éramos unha santa colonia, así de claro, non creo que haxa dúbida. De feito, constantemente falase de nación conquistada ou nación asimilada, dicía o conde de Gondomar. Bueno, hai moita historia sobre isto de que había unha conciencia das elites ilustradas galegas de que estábamos sendo tratados como unha colonia. Ben, por que me interesa isto? Porque crea a galaicofobia. Entón vamos a empezar, teño aquí unha colección de libros. Un libro que acaba de sair hai nada, Alexandre Pérez Vigo, Galaicofobia, recoméndomelo para ter unha idea, un libro bastante didáctico, letra grande, poucas páxinas, moi directo, para facernos unha idea de onde ven a orixe dos insultos sobre Galicia e sobre os galegos. Que ten un salto que o explica ben, moi interesante, porque non é inicialmente que non somos un pobo de ignorantes, de analfabetos, de xente bárbara, que é, digamos, o que máis nos podería chegar a día de hoxe. Ele explica como inicialmente, como Galicia era un reino con moito poder, o ataque non ven porque son ignorantes, porque saben que ninguén o vai crer, saben que son poderosos. Xente, como vos vou ler agora, para que vos fagades unha idea, para así non ter que explicárvolo eu, isto que empiezan a escribir, por exemplo, Alfonso de Palencia, no seu libro Guerra de Granada, escrito no ano 1490, e di: una vez desaparecido el pesar que sentían los reyes por la reconocida maldad de los gallegos, arraigada en sus costumbres por larga práctica de desafueros y siempre en busca de males y subterfugios para prolongar de siglo en siglo sus desenfrenados hábitos de vida, como gente hecha a la lucha sangrienta de encarnizados bandos, quebrantadora de toda fe y juramentos y entregada al lujo, a la glotonería y a las demás disoluciones. Por inveterada costumbre son los gallegos inclinados a maleficios y hechicerías y estos detestables procedimientos. Non escoitastes nada aquí de son ignorantes, son burros, son paletos, son aldeáns, non. Estánse dirixindo a unha clase nobiliaria que é sanguinaria, que quere o luxo e quere non sei quantas outras cousas. 1490. Ben, falan sobre as mulleres, para que vos fagades unha idea do que opinaba, por exemplo, Góngora, sobre a muller galega, un par de versos. Mozas rollizas de anchos culiseos, tetas de vacas, piernas de correos, suelo menos barrido que regado. Lope de Vega. Ay, gallega rolliza como un nabo, entre puerca y mujer que baja el río y lava más gualdrapas que un esclavo, cantando como carro en el estío. Isto é o que se decía por parte do século de ouro español. Pero facíano, eu creo que este libro explica moi ben con esta idea de ir, digamos, deslustrando, quitándolle brillantez o que foi o reino, a base do que despois tamén se explica no libro, cando había viaxeiros que viñan de Francia ou viñan de Inglaterra e pisaban o país e dicían: pero non entendemos por que falan tan mal de Galicia. Pero por qué? Bueno, e o libro explica moi ben porque hai un contido político que aínda chega a día de hoxe, con esas expresiones tipo, como a conspicua, aquí tamén creo que recolle Rosa Díez cando dixera aquilo de gallego en el sentido peyorativo de la palabra. Ben, hai varios, sabe, o libro está cheo, é unha tese que presentou, non sei se hai 2 anos ou 3, acaba de sair o libro e recoméndomolo. Bueno, por que explico isto? Porque despois ímolo enlazar o que ten que ver o resurdimento. Con respecto a nosa cidade, hai unha editorial, aquí non se lee moi ben, que é Editorial Monterrey, de Xosé María Álvarez Blázquez, que saídes de aquí, tornades así á dereita, e aí está a casa onde viviu. Ben, foi o... teño por aquí un dos que dirixiu Edicións Monterrey, que se dedicou, entre outras cousas, a recuperar, a editar textos
desaparecidos, inéditos, etc. Un deles, por exemplo, é o entremés famoso sobre da pesca do río Miño, 1671, é dicir, séculos escuros, que é a primeira obra de teatro en lingua galega, vale? Editado en Vigo por Edicións Monterrey. E despois temos, por exemplo, cando recupera os poemas en lingua galega da Égloga e a Alborada de Nicomedes Pastor Díaz, que xa é, digamos, o inicio do século XIX. Querese dicir, por tanto, que Monterrey, con Xosé María Álvarez Blázquez, falarei máis despois, participa nesta recuperación de textos, etc. E aí incluín a dúas persoas, para pasar á seguinte, a da esquerda de Feijóo, que é o noso pai Feijóo, o gran ilustrado, importante por dúas cuestións, por máis, non? Pero eu destacaría dúas. Unha é o discurso sobre a muller. Ten un pequeno fragmento de defensa da igualdade, ou polo menos da defensa da muller. Foi un dos autores que influiu moitísimo nunha persoa como Antolín Faraldo, que logo foi un referente posterior do inicio do nacionalismo e do provincialismo, etc. E a outra foi dos primeiros que negou que o galego fose un dialecto. E dixo claramente que o galego era unha lingua romance, igual que o castelán, incluso máis antigua que o castelán, etc. Cando esta galaicofobia da que vos falaba xa empezaba a afectar tamén o ámbito lingüístico. E o do medio é o pai da filoloxía galega, que é Martín Sarmiento, que é o autor das famosas coplas galegas, 1745, me parece que é. 1745, profe. Sí, por aí andará. Pode ser por aí. Que está considerado, como digo, o pai da filoloxía galega, é un home cunha conciencia xa, efectivamente, de que existía unha galaicofobia, que creaba unha síndrome de aldraxe, é dicir, considerámonos inferiores porque, efectivamente, nos están dicindo que somos bobos, que somos ignorantes, que somos bárbaros, que somos tal, e el é un dos que se revela. Faino dende unha posición, digamos, intelectualmente de poder, porque é unha persoa moi ben considerada a nivel da intelectualidade do seu tempo. Quere dicir, pasamos dunha época de ouro, ven unha decadencia co que vos expliquei da galaicofobia, os intermodales, e empeza a haber unha recuperación, século XVIII, Feijóo e Sarmiento. De acordo? E logo a Editorial Monterrey, que é as que recupera a edición de determinados manuscritos desta época. Ben, agora xa nos metemos en Vigo. Claro, Vigo non é unha cidade capital de provincia, e tampouco é a sede eclesiástica. Durante todo este tempo, cando se inventa a imprenta, metade do XV, a Galicia pénsase que chega a imprenta entre 1480 e 1490, é dicir, Monterrey, que é o nome da editorial de Álvarez Blázquez, ben porque é o primeiro libro que temos impreso que conservamos, é o Misal, impreso en Monterrey. Pero nese propio Misal di que xa había outra copia anterior. Creo que, se non recordo mal, di que estaba na Catedral de Ourense. Por tanto, hai que pensar que puido haber unha imprenta anterior en Ourense. Que sucede? Que a imprenta é unha actividade excesivamente cara. O papel é caro, a tinta é cara, o traballo é caro, etc. Por tanto, tú necesitabas un apoio económico, un soporte económico para poder levar adiante unha imprenta. Cal era o principal soporte económico? O poder religioso e o poder administrativo. Nós non cumplíamos ninguna das dúas. Por iso, a primeira imprenta que chega á nosa cidade, a de Pascual Arza, publica o Semanario Patriótico de Vigo, ano 1822, o noso primeiro xornal, que é o boletín, digámoslo así actualmente, o boletín oficial da provincia de Vigo, cando algunha vez fomos provincia. Isto foi antes da división provincial do 33. A veces hai xente que se confunde ou se mezcla. É dicir, Vigo foi nomeada a provincia antes da división do Reino de Galicia, os antigos 7 provincias, en 4, que foi no 33-34, e estamos aquí no 22. É dicir, Pascual Arza ven aquí porque hai un goberno da Diputación que pide a imprenta. Ten cartos para soster a imprenta e publican o boletín oficial. Este é o motivo. Hai un poder político, por tanto, un soporte económico. Estaba situado na Rúa Real, na casa, creo que chaman de Araúxo, creo que fai esquina con a Rúa da Anguía ou a Rúa Alta, unha das que suben da Rúa Real, que sube cara arriba, cara ao Chao e tal. Bueno, alá está. Este é un dos primeiros exemplares que se publican,
vedes, tamén publicado polo Ayuntamento, apoio económico, etc. Bueno, no momento, claro, e por que somos provincia tamén? No ano 22 somos provincia porque Vigo é unha cidade históricamente liberal, progresista, e aquí están gobernando os progresistas. Entón, é a explicación de por que a nomean provincia. Digamos que hai unha connivencia política. Vigo participara de maneira moi activa no triunfo da Revolución de 1820. No momento que cae a provincia, cando chegan os famosos 100.000 fillos de San Luís, do cal, aquí que somos da cidade, aquí arriba tedes a estatua da Praza de Independencia, a Praza de Independencia, e as estatuas son parlantes, non? Dicen. E se vedes de frente, vedes que de frente tedes unha muller que leva, non? Unha especie de capa que representa a liberdade. Arriba de todo hai un xeneral que é Pablo Morillo. E se dades a volta por detrás, ides ver un paisano que está así como un machado, que sempre lle cae o fío do machado. E ese é, como se chamaba o mariñeiro? Carolo. Era o que... Carolo ou Cachamuñas, pero bueno, hai quen dice que é Carolo, porque non ten como imitación popular a vestimenta. Ben, pois Pablo Morillo, que nada participa na reconquista de Vigo, que participa na batalla de Ponte Sampaio, pero na reconquista de Vigo non ten nada que ver, pero aí xa non vou entrar, vou liar demasiado. Pablo Morillo é o responsable de defender a cidade de Vigo cando entran os 100.000 fillos de San Luís e o que fai é dicir, me paso de bando, cámbiase de bando, e se va con os absolutistas, é dicir, cando se poñen tantas flores e medallas diante desa estatua, a que se está dando diante dun traidor. Pero, bueno, históricamente levase dicindo toda a santa vida, pero da igual, ali sigue colocado. Bueno, alá cae a provincia, no 23, Pablo Morillo encantado, volven os absolutistas e, bueno, ven todo o período de Fernando VII, morre, e chegamos ao ano 1840. Neste ano hai outra revolución en que Vigo participa, digamos, de avanzada, dos primeiros en participar na revolución. Entón o goberno colle e di, vamos a recoñecer, digamos, a participación de Vigo, outorgándolle outra vez a provincia. Entón aparece Sebastián Higuereta para publicar o boletín oficial de la provincia de Vigo. Vale? Este é o segundo impresor que temos da cidade, ningún é de Vigo. E os dous viñan por este motivo, porque había un poder administrativo que o sostiña. Higuereta, bueno, a provincia dura cuestión de meses, non creo que non chega, se monta bastante follón con Pontevedra, e ao final o goberno decide darlle a razón a Pontevedra. Vale? Pero Higuereta vai ser o primeiro en publicar un libro xa en Vigo, que se titula, o primeiro libro que se publica na nosa cidade, é do ano 1841, e titúlase Catecismo Histórico de España, e o autor é Santiago Filgueira, un liberal que estuvo exiliado, que estuvo preso, comandante de batallón militar, etc. Bueno, unha persoa que tamén, hasta nos libros que se van publicando en Vigo, tamén teñen unha orientación de persoas ideolóxicamente na mesma dirección. Bueno, en todo caso, as orixes da nosa imprenta, das primeiras publicacións, teñen que ver co poder administrativo, nada máis. Había imprentas, como vos digo, na Coruña, en Santiago, en Ourense, en Lugo, en Tui, onde había poder. Ben, o primeiro gran impresor que temos é Ángel de Lema, vale? Instálase ou abre, creo que se forma na Coruña, e el abre sobre este ano, por lo menos é o dos documentos máis antigos que coñecemos impresos por Ángel de Lema, 1848. Non se sabe exactamente onde estaba, pero sí que sei exactamente, ou sí que se sabe onde estaba cando publica Faro de Vigo. Non vou entreter agora falando de Ángel de Lema, ni dos libros, pero é, digamos, o primeiro impresor que non depende dun poder directamente político, administrativo ou religioso, sino que xa, coa renovación de revolución industrial, abaratamento de costes, xa a imprenta comeza a ter, digamos, a súa propia andaina. Publica Faro de Vigo. Sobre Faro de Vigo sempre se di Ángel de Lema, fundador e primer director de Faro de Vigo. Non é verdade, foi o impresor de Faro de Vigo, pero os que dirixen e fundan Faro de Vigo son dos curmáns, un que se chama José Carvajal Pereira e outro se chama José María Posada Pereira, eran curmáns. Este José María Posada, autor tamén en lingua galega, pertencía a esta, digamos, a esta primeira escola dos provincialistas de Santiago e tal, conservador, eso sí, un home moderado. Pero curiosamente, fixadevos que curioso, José María Posada é o primeiro
en facer unha reseña de cantares gallegos que se saiba a día de hoxe, e publica en Faro de Vigo. Onde estaba situado a imprenta de Ángel de Lema cando se publica Faro de Vigo en 1853? Cousa que a mí me sigue chamando a atención, que non se tiña posto aínda ningún tipo de placa ou de elemento identificativo. Pois é, sabedes onde é o Palacio de la Oliva, este que rehabilitaron agora nova ali na Rúa da Laxe? Ben, pois xusto entrades Rúa da Laxe, subides e ides cara a Rúa Oliva, que é a que está pegada. Ben, pois xusta esa esquina que hai un restaurante que ten un enreixado aí fora, aí é onde estaba a imprenta. Antiguamente ese palacio era do Marqués de Valladares, conservador, o núcleo duro dos conservadores de Vigo, onde se reunían, onde discutían, etc. Eso xa se escribiu un libro hai pouco tamén sobre esta cuestión, e ali estaban. Os conservadores reuníanse na casa do Marqués de Valladares, saían, iban a Xunta de Ángel de Lema e xa demandaban ali a imprimir o Faro de Vigo. Bueno, aí está, Faro de Vigo. E chegamos á gran figura, ¿no?, que é Juan Compañel. Non se ve moi ben. Esta foto atopámola hai 2 anos ou 3. Estaba no álbum familiar da familia Chao, de Alejandro Chao, en Madrid. A familia nin idea de niño do que tiña. Aquí hai unha dedicatoria que non se ve ben, agora vos la leo, creo que a teño por aí apuntada, se non de memoria, a ver se me acordo. Que é o que nos permite identificar, porque claro, temos moitas fotos do século XIX, pero son fantasmas, porque a non ter un nome por detrás, como identificas quen é? Se tes unha foto que identifique, vas contrastando. Ben, aquí di Andrés Marcelino Cisneros, o primeiro fotógrafo galego. Esta é a primeira fotografía que se fai por un fotógrafo galego en Galicia. Andrés Marcelino Cisneros fotografiou e le dedica a su amigo e paisano, don Juan Compañel, 1857. Vale? Bueno, cuestionouse se era Compañel ou non, xa está máis que debatido, eu creo que non dá pé a discutir nada. Este é Juan Compañel. Este señor formouse en Santiago, na imprenta da súa familia. Non vos vou contar moito máis sobre a súa vida, pero digamos que el participa, ou el está presente nun feito histórico que é a Revolución de 1846. Coñecedes os mártires de Carral e toda esta historia. El imprime, ou el participa, que xa tiña 16 anos, por tanto, naquela época, el non tiña pai, xa morrera. Era a nai, a propietaria, que ás veces, porque di imprenta de viuda e hijos de Compañel. Entón sempre se dixo, bueno, haberá un tipógrafo, home, que se encarga da imprenta, porque non concibimos que pode ser unha muller. Entón, isto do feminismo da muller é moi sintomático nesta época, que como de Rosalía e o seu pai, contaban que o pai, que Rosalía se educara ali en Ortoño, coa familia do pai. O sea, alguén di esta versión e hai que crela, porque a versión femenina hai que demostrarla documentalmente. O se sabe que Rosalía de Castro viviu acaroada a súa nai dende meniña, dende sempre. Tamén se sabe agora, pola documentación, que era a nai, Jacoba Rivas, a que levaba a imprenta. Era a nai a propietaria da imprenta, non había un señor, habería un técnico, un oficial, como cualquier outra empresa. Ben, este señor está ali no ano 1846, en que se funda o goberno galego, que imprime un periódico que se titula La Revolución. Imprímeno aquí, na imprenta de Compañel. Iso marcou a vida deste, marcou a vida de Murguía, marcou a vida de varios dos protagonistas do noso resurdimento. El despois vai a Madrid, imprime o primeiro periódico de orientación obrera de España, que se titula El eco de la clase obrera, 1855. Vaya título, El eco de la clase obrera. Consérvanse todos os exemplares e non era unha imprenta da súa propiedade, pero ele é o responsable. Pon imprenta a cargo de don Juan Compañel. Logo volve a Vigo para facer, digamos, cargo do seguinte, que é La Oliva. De acordo? Chega a Vigo no ano 55, fa unha cacicada, tamén se pode contar, porque nese momento gobernaban os progresistas, e en Vigo estaba Faro de Vigo como único periódico. Entón a xente discute sobre o que Faro de Vigo conta, máis ou menos, para que nos fagamos unha idea. Claro, a conformación da opinión pública baséase en que tú tes unha versión e tes outra versión, e a peña discute sobre o que van contando uns e os outros.
Sobre un mesmo feito, mellor hai dúas interpretacións. Claro, se solamente existe Faro de Vigo, vamos a discutir o que di Faro de Vigo, pero mellor Faro de Vigo omite determinadas cuestións, ou non publicita determinados feitos. Entón aparece La Oliva. Como gobernábamos progresistas e necesitaban os cartos para sacar adiante un proxecto deste tamaño, porque La Oliva era un xornal en dimensións de cais, bueno, moito máis caro que Faro de Vigo, o que fan é unha pequena trampa, unha cacicada, que alteran a posa da impresión do boletín oficial da provincia de Pontevedra. Cando xa estaba para adxudicarse, de repente acordáronse de que hubo un fallo e hai que volver a convocar porque non sei que, non sei cuánto, e na segunda convocatoria xa aparece Juan Compañel, sai a resolución e a quen lle adxudican, a Juan Compañel. Bueno, logo perderon e seguiron, pero no momento foi así. E Juan Compañel chega e ponse al frente deste xornal, La Oliva. Fixadevos, 1856-57, o director literario é Manuel Murguía, o redactor xefe é Alejandro Chao, da familia Chao de Vigo, non vou liar con eles, e Juan Compañel era o editor e o director. Este xornal, por exemplo, é o primeiro en facer a homenaxe ás víctimas de Carral, os mártires de Carral, a primeira homenaxe pública que se lle fai aos mártires, por iso vos decía esta relación co que acabamos de falar. Vedes que ten o marco negro en sinal de luto. No 57, en Madrid xa gobernaban de novo os conservadores, porque o 19 é un lío, sempre están cambiando os gobernos. Entón, eles entran no 56 gobernando os progresistas, consiguen os cartos, e no 57 xa volven de novo os conservadores. Prohíbenlles falar de política se non se puña unha determinada cantidade. Eran as leis daquela época. Parece ser que La Oliva non o cumple, e entón, despois de 2, 3 advertencias, ordena ao goberno o peche directo do periódico. Non é que lle censuren, porque a censura xa aplicaban de vez en cando, aparecían, colledes o periódico e aparecen de repente poucos en branco ou liñas así todas en negra, é dicir, a censura. No 57, chao. Que fan? Sacan el Miño. Dicen, bueno, vale, pues vamos a pechar isto, vamos a sacar outro. Sacan el Miño. El Miño, La Oliva, símbolo de Vigo, el Miño, o río de Galicia. Subtítulo, todo por Galicia, todo para Galicia. 1857-68. No 68 volven os progresistas ao goberno, a Revolución da Gloriosa. E fixadevos o que fai Compañel, que era o director, que por certo estuvo preso por ser director deste xornal, El Miño, volve a recuperar o título de La Oliva, mantén a numeración del Miño, é dicir, exemplar 10.215, que era El Miño, 10.216, La Oliva. Xesto simbólico, e aguanta ata o 73. 56 ata o 73. Neste periódico escribiu toda a flor innata, para que me entendades, do Resurdimento. Foi o principal periódico do Resurdimento sin ningunha dúbida, de moi lonxe co resto, de moi lonxe. Rosalía de Castro, Manuel Murguía, Eduardo Pondal, Aurelio Aguirre, Benito Vicente, os que queirades, todos aquí. Non hai capacidade en ningún outro lugar de igualar isto. Xornais, aquí non se nota moi ben, pero mira, 1, 2, 3, 4, 5 columnas, cando a maioría dos xornais eran así, 2, 3, tamaño moitísimo máis pequeno. Chegas a dicir que La Oliva vende máis que todo o conxunto de periódicos que ten Galicia, para que vos fagades unha idea. Este o periódico do Resurdimento, o voceiro do Resurdimento. Cal é a tristeza? Que dos casi 2.000 e pico números que ten en Miño, conservamos un 10%. Debemos conservar non sei, 200 exemplares, ou perdeuse todo. Perdeuse non, quero pensar que está desaparecido e que algún día o atoparemos. Pero non hai dúbida, La Oliva al Miño, e aquí está Vigo. É dicir, Juan Compañel, cando abre a súa imprenta, funda en Vigo a capital das letras galegas. Para mí non ten ninguna dúbida. El Miño e La Oliva, na segunda parte, no 73, pecha cando Juan Compañel accede a un cargo da República, e as máquinas compra un señor que se chama Miguel Fernández Dios, que pon adiante La Concordia, primer periódico diario de Galicia. É dicir, nós que non éramos unha cidade letrada, non éramos unha cidade ilustrada, que non éramos unha cidade preparada para escribir, o primer diario da historia de Galicia, La Concordia, que ven desta tradición. Un pouco máis moderada, porque isto é un progresismo burgués, logo explicaré algunhas diferenzas. 73-24. E no 1800, 1924, lóxicamente, aparece el Polo Gallego, que creo que non vos fai falta que vos explique que foi o periódico central
do republicanismo e do nacionalismo galego dende o 24 ao 36. 36, o pueblo gallego continuou, xa baixo mando de Falange, cando xornalistas, directores, colaboradores foron detidos, presos, papeles queimados e moitos deles asasinados. Quere dicir que a tradición do progresismo, do xornalismo progresista da cidade empeza nese ano 56 e acaba mano militar, no 36. Bueno, non é un tema menor, me parece. Esta é unha imprenta, hai moitas máis, eu solamente destaquei as que me parecían de maior interese para contarvos. Imprenta Cerdeira e Fariña. Porque, como vos decía, esta prensa que acabamos de ler, La Oliva, El Miño, La Concordia e el Pueblo Gallego, eran fundamentalmente de xente, para que me entendades, clase media, cunha sensibilidade social, republicana, nacionalista, todo o que queirades, pero bueno, bien. Outra cosa é o movimento obreiro, e ahora imos ver por qué. A imprenta Cerdeira e Fariña vai ser a que este máis ligada ao movimento obreiro de Vigo, e procede do Partido Republicano Federal. Aí tedes, imprenta 1898, publican xornais como este, La Coalición Republicana, e publican, por exemplo, libros de Ricardo Mella, que é o impulsor do anarquismo en Galicia e en toda España. Imprenta de Cerdeira e Fariña non se suele citar, porque citamos os grandes xornais e deixamos amarse outra historia da cidade que iban en paralelo. Hai a cidade oficial que está arriba, institucional, e logo está outro Vigo que é o Vigo popular. E eu quería traelo aquí porque son estes. Estes son dos exemplos. Solidaridade é o periódico dos socialistas de Vigo dende o ano 1890, creo que é, ata 1936, tamén pechado ao golpe de mano militar. O seu fundador e director, ese señor que está aí, Enrique Heracle Botana, que aos seus casi 70 anos de vida, fusilado en agosto, aí, en Pereiró. Solidaridade, un dos primeiros xornais. O primeiro xornal de tendencia obreira de 1872 en Vigo. E logo temos La Propaganda, tamén publicada en Vigo, que era deste señor, non sei se recoñecedes, que é Ricardo Mella. Ambos xornais están ligados a esta imprenta, Cerdeira e Fariña. Este tal Fariña foi un dirixente do Partido Republicano Federal de Vigo, anticlerical moi recoñecido, de feito creo que acabou na cárcere por un conflito con Tuve, co obispo e todo isto, anticlerical e de esquerdas. Por iso el despois participa en algún outros periódicos de tendencia obreira. Algún, por exemplo, se titulaba La Lucha, se non recordo mal. Sí, La Lucha. Prensa obreira, pero tamén temos a prensa agraria. Claro, es que non todo é Faro de Vigo, ni La Oliva, ni el Pueblo Gallego, ni todas estas. Existe a prensa agraria e marítima. La Razón, prensa agraria conservadora. Logo falarei de do seu director, que era Amador Montenegro Saavedra, logo falarei sobre él. El Campesino, Redención Gallega. Aquí tedes dúas imaxes, non se ve moi ben, ese é o directorio antiforal de Tés, que seguro que vos soa das loitas agraristas, etc. E isto é a casa da Sociedade de Labradores, de Agricultores de Lavadores. Está no inicio de Ramón Nieto. Fachada de Gómez Román, o gran arquitecto, secretario do Partido Galeguista. Deseña esta fachada sin cobrar un can, igual que deseña a fachada da Casa do Pobo do Partido Socialista, logo tirada abaixo, tamén por Gómez Román. Ali os están. Aquí, por exemplo, por unha anécdota, non se ve moi ben, o fulano que hai no segundo pola esquerda, creo que é, segundo pola esquerda, é Jacinto Crespo. Na nosa historia da lingua contase que o primeiro discurso político que se deu en lingua galega na historia foi Manuel Lugris Freire en Betanzos nun acto de solidariedade gallega, creo que foi en 1908 ou 1909, por aí andará. Está recollido en prensa, está editado, podémoslo ler, etc. etc. Ese señor Jacinto, que é un labrego, que é un paisano, daba todos os santos mítines en lingua galega, e a prensa destacaba que lle parecía moi raro como se atrevía un fulano a falar públicamente en galego. Que pasa? Que na historia este señor non pinta nada, porque dentro tamén da historia do nacionalismo, da historia do galeguismo, etc., pois tamén hai distintos niveis. Jacinto Crespo, dirixente do directorio antiforal de Tés, sempre mitin en galego.
Aí está Julián Estévez, non se sabe exactamente quen é, pero Julián Estévez sabes que é a rúa que está a carón de Sanjurjo Badía. Claro, Vigo, primeiro alcalde do agrarismo de toda Galicia. Non foi Ribadavia, non foi Monforte, non foi Betanzos, ni foi Pontedeume, ni foi Virgen Santísima. Primeiro alcalde do Concello, antigo Concello de Lavadores, agrarista, Julián Estévez. No 17, tras enfrontarse al señor Urzáiz, que ten unha gran rúa en Vigo, a cárcel. E vexades tamén como se vai sumando os que van dun sitio e van do outro. Ben, e logo está a tradición mariñeira, destaquei estes tres. Aquí non se ve moi ben porque está isto, pero aquí aparecería o titular de El despertar marítimo. Despertar marítimo, é dicir, prensa do ámbito do mar, do sindicalismo dos mariñeiros. Fundamentalmente, orientación anarquista. Este señor que está aquí sentado, Villaverde Velo, era o secretario xeral da Confederación Regional Galaica da CNT, fusilado tamén no 36. É responsable destas publicacións, moi ligado á CNT. Bueno, seguimos. Logo había unha prensa de orientación nacionalista, o Galicia de Paz Andrade, que non ten discusión, tamén participa Castelao, bueno, toda esta xente, e puse en Vida Gallega. Ben, Vida Gallega estaba dirixido por Jaime Solá, que participa na fundación das Irmandades da Fala en Vigo. Home conservador, e co paso do tempo, segundo as Irmandades, van, digamos, definíndose como claramente nacionalistas, o señor vai se separando porque non entende iso, e segundo se vai chegando á Frente Popular e á Guerra, tamén se separa un poquinho máis neste outro plano e acaba sendo pro-franquista. Non quita que en Vida Gallega, que foi unha revista moi interesante no aspecto gráfico, de feito, hai anos que se publicou uns tomos, 7 ou 8 tomos, que recollen todas as fotografías de boa calidade de Vida Gallega. Tuvo unha vida longuísima, creo que de 1800, a ver se me acordo, Vida Gallega, 1938, durou moito. E aquí, por exemplo, colaborou o pioneiro do noso cinema galega, José Gil. Vale. Galicia e Vida Gallega. Vale. E agora volvemos aquí aos libros. Este, efectivamente, porque somos, o que dicía a capital das letras galegas, solamente coa publicación deste libro que Cantares Gallegos chegaría, non? Libro fundacional, libro excepcional. É o mesmo que falar co de as cantigas de Martín Codas, non? Non solamente a importancia, sino a calidade da obra, a calidade da obra de Rosalía de Castro e Cantares Gallegos. Imprenta, establecemento tipográfico de don Juan Compañel, 1863. Pero como vedes, a veces a xente non sabe, tamén se publica todo eso. Rosalía de Castro en Vigo. O Lieders, que é o primeiro, considerado o primeiro manifesto feminista feito en Galicia por Rosalía de Castro, 58. A primeira novela de Rosalía de Castro, 59, Hija del Mar. Os poemas dedicados a mi madre, despois da morte da súa nai, 63. Vale? E logo estaba Manuel Murguía, que publica tamén con Compañel La Primeira Luz, que era un libriño moi pequeniño que se daba nas escolas para estudar durante un par de anos, ata que lo quitaron, e o Dicionario de Escritores Gallegos, que non vou poñer aquí a explicar, pero que tamén foi moi importante para ter unha idea do que falábamos da galaicofobia. Era un tipo de libro relativamente frecuente que era demostrar que había unha tradición intelectual en Galicia. Entón, este libro tamén. Compañel. Ben, este trouxeno como anécdota, porque non sei se a mellor coñecedes a historia de Aurelia Aguirre e a Negra Sombra. A importancia da Negra Sombra, o valor do poema, é que nós non sabemos exactamente que é a Negra Sombra. E, por tanto, cada persoa, cando é Negra Sombra, proxecta sobre ese concepto os seus medos, os seus temores, as súas frustracións, o que queira. E o poema funciona, porque tú o lees e parece que está falando de ti, segundo o que tú proxectes. Díxose que podía ser a figura do pai, que pudo ser a doenza, que pudo ser a soidade, a morriña, bueno, de todo. Pero había outra parte que é o amor fabulado ou idealizado, un primeiro amor, bueno, todo este tipo de cuestións. Coñecedes, non? O poema de Negra Sombra. Sí. Mais ou menos soavos a todos e a todas. Este señor que está aquí é Aurelio Aguirre, polo cal Rosalía de Castro sentía
cando menos, unha grande admiración, era un poeta moi famoso naquela época, coñecido polo Banquete de Conso. Ao rematar o Banquete de Conso, el dixo un verso, unha frase que dixera algo así como Jesús, hijo de un humilde carpintero. E montaron un follón terrible. Levaron ali ao arcebispo, quixeron extraditalo ás Illas Marianas, ou non sei que, bueno, tremendo. Ao final quedou todo en nada, pero o tipo quedou de Santiago ata o gorro, dixo chao. Entón foron o grupo dos Chao de La Oliva, quen chama por Aurelio Aguirre, parece, mira, vente a Vigo, no verán, desconecta e aquí vamos a dar o apoio que necesitas. E efectivamente, ali ven Aurelio Aguirre, enamoras aquí en Vigo dunha muchacha que se chamaba Felisa Taboada e escribe varios poemas. E un é este, é moito máis longo, solamente quitei a parte que nos interesa. Si tedes o Negra Sombra, tedelo ali, pero se non na memoria. Dime tú, ser misterioso, que mi ser oculto moras, sin que adivinar consigas si es realidad o sombra. Ángel, mujer o delirio, que bajo distintas formas a mis ojos apareces con la noche y con la aurora, y a todas partes me sigues solícita y cariñosa, y en todas partes me buscas y en todas partes me nombras, y estás conmigo sin velo, y si duermo, en mí reposas, y si suspiro, suspiras, y si triste lloro, lloras. O dímelo, tú lo sabes, dime visión tentadora, ¿qué le dice a los que sufren el murmullo de las olas? Soa bastante, ¿no? Aí tedes o poema da Negra Sombra. Quere dicir que a Negra Sombra, isto, digamos, certifica que efectivamente, bueno, non se sabe. O que está claro é que Rosalía ou tiña o poema adiante, ou sabía de memoria, ou guardou algúns versos na súa, porque é evidente que existe un paralelismo absoluto. Este poema, como digo, escribiuno, creo que está asinado, en La Ribera, 1857. Está escrito aquí, na cidade. Outras figuras do Resurdimento, non me vou parar, isto, mira, a inteligencia artificial ten estas cousas, atopena por internet, e un retrato de como sería Francisco Añón. Añón morre no 78, nese mesmo ano, no 78, a imprenta de La Concordia publica a primeira selección de poemas de Francisco Añón. Publícase tamén en Vigo a obra de Besteiro Torres, que a máis de ser un escritor, historiador, foi un dos que descubriu, dos que empezou a divulgar as cantigas de Martín Codax, por exemplo, que non se coñecían. Foi tamén un compositor, do cal a súa obra musical está inédita en boa parte. E ten relación con Añón porque estes dous coincidiron en Madrid e quixeron facer un intento de academia galega que se chamaba La Galicia Literaria, con Curros Enríquez e outra xente. Al final quedou en nada, máis que nada porque Besteiro Torres se suicidou con un disparo no Museo do Prado. E este é Amador Montenegro, que era o que vos dicía do periódico La Razón, este periódico agrarista conservador. Amador Montenegro foi o primeiro que ingresou na Real Academia Galega que fixo un discurso en lingua galega. E foi no ano 1909, e a Academia fundárase en 1906. Este tipo vivía nun pazo, onde tiña as propiedades en Vigo, moi defensor da lingua galega, absolutamente defensor da lingua, e vivía nun pazo, a ver se vos dades conta, creo que é un Lidl, na Avenida de Madrid casi pegado ao Alcampo, hai un Lidl. Pois ese era o pazo onde vivía este señor. Exactamente. Pois era a casa deste paisano. Curiosamente, este publica un artigo nunha revista de Madrid que se titula Estudios Gallegos, no ano 15, me parece, que dá pé a que Antón Villarponte funde as Irmandades da Fala. Eso é o que conta Antón Villarponte no libro Nacionalismo Gallego, nesta afirmación regional. Bueno, Manuel Antonio, unha figura moi ligada á cidade. Hai anos puxeron unha pequena placa no piso onde viviu, ali no Paseo de Alfonso. Está pejado aí un todocén e detrás dunha marquesina de vitrás. O sea, que para verlo tedes que pasar mirando así. En vez de mirar o chan, tedes que ir mirando as paredes e atopades unha placa. En fin, colocárona sin acto público ni nada. Pero aí está. Non vos vou falar de Manuel Antonio, supoño que todo o mundo saberá quen é, o gran escritor das vanguardas, etc. Ben, pois, cousas que non se saben na súa relación é que él estudia a Escola de Náutica en Vigo
e é a súa época de produción. El escríbelle ao seu curmán unha carta, e algo así, entre outras cousas. Eu en Vigo estou nun deserto poboado de pantallas cinematográficas, e aquí hai cartos, ignoranza, fachenda, fútbol. Vigo non ten alma, non estaba moi cómodo ca cidade. Pero di, na mesma carta, e eu paseando o sollo, débolle a Vigo, e chegarei quizás a deberlle moito. O único topónimo que aparecen de 4 a 4 é Vigo, o único. Toda a súa produción, buena parte da súa produción, está relacionada coa cidade, porque coincide cos anos en que ele está aquí, estudando náutica, son varios. A súa militancia máis activa política nas Irmandades da Fala coincide aquí, en Vigo. El publica, con outro tipo, Xavier Soto, un manifesto que se titula Terra Ceibe, para pedir que o Concello de Vigo poña a bandeira de Galicia o 25 de xullo no Concello, igual que puxera a Coruña, non sei se no ano anterior, ou 2 anos antes. Bueno, desenvolve a súa actividade aquí. Para máis información, enrólase nun barco, Constantino Candeira, capitaneado por Augusto Lustre Rivas, de Vigo, e cando escribe de 4 a 4, parten dende Vigo, creo que van ata Cádiz, me parece, ou Alicante, xa non me acordo. As 3 veces que el se embarca, en 3 barcos distintos, o sea, as 3 barcos distintos nos que se embarca, os 3 partían da nosa cidade. Tiña moita vinculación. Contase que viña, ou hai por aí, nunha ocasión que el veu en barco facendo a costeira dende Rianxo ata Vigo. Non viñan en tren, nin viñan en coche, nin en bicicleta, viñan no barco. Bueno, aquí este é un manuscrito. Manuel Antonio. Bueno, teño aquí un dos exemplares. Non sei se coñecedes un dos bons poemas que ten, todos son moi bons, pero un que se destaca moito se titula Navy Bar, dun dos cafés, bares, que se cree que ten que ver con un bar, creo que ahora lle cambiaron o nome, que se chamaba El Puerto, que está abaixo nas avenidas en Montero Ríos. Pois xusto aí enfrente, se vos ponedes nesa esquina, senón, cando vos coincida, hai unha antigua consignataria que ten unhas bandeiras náuticas no alto, na cristaleira, grímpolas que lle chaman esas bandeiras, e créese que o Di Ferrín, eu creo que ten razón, que pode estar inspirado ese poema nese bar, que está vendo, e entón fala das bandeiras políglotas do poema. Ben, e agora salto aquí a Urbano Lugrís, vencellado a Manuel Antonio. Seguro que todos coñecedes a Lugrís pola súa obra pictórica. Aquí tedes un das obras, estaba no Hotel Moderno, o gran hotel de Vigo, estaba na Porta do Sol, o salón onde facían as festas. Aquí tedes a Lugrís, con Laxeiro, con Avilés de Taramancos, unha foto moi simpática, gran poeta Avilés de Taramancos. Aí arriba non se ve moi ben, pero é a homenaxe que lle fan a Castelao, que está ao lado, o señor do chapeu e o casato é Manuel Lugrís Freire, que é o pai de Urbano Lugrís. E Lugrís, fillo, Urbano Lugrís, é o segundo pola dereita de lentes medio calvo, ese chaval alto. Unha educación moi esmerada, moi culta, a nai era unha gran pianista, o pai non vou falar del, pero moi importante, un gran escritor, xornalista, moi comprometido. Lugrís participa na Barraca de Lorca cando ven a Vigo, por exemplo, que é un dato que ás veces a xente non coñece. E a Barraca ten unha actuación aí no Parque das Cabañas, está aí por Peniche abaixo, e contan anécdotas. Bueno, Lugrís é un home de infinitas anécdotas, pero unha das que contaban era que el facía a voz do ogro, cando facían como chaman, os títeres, os monicreques, isto é. É como en Redondela, Festival de Títeres a Melío, Festival de Monicreques. Bueno, entón el facía a voz de ogro, e entón ás veces, como tiña a voz moi rouca, pedíanlle, os nenos asustábanse e pedíanlle que saíse para demostrar que non había nada, pero claro, un tipo de casi 2 metros, un fortachón, con unhas mans enormes, e contas a anécdota de que os nenos, en vez de calmarse, que guerraban máis e escapaban, porque realmente pensaban que era un ogro. Pero, bueno, Lugrís era un home de infinitas anécdotas. Ben, pois unha cosa que a veces non se ten moi en conta é que tamén foi un escritor de prensa, de artigo, e poeta, tanto en galego como en castelán.
non me resisto a lervos un poema publicado na revista Atlántida, publicada en Vigo, que é a primeira homenaxe que se fai a Manuel Antonio. Cando morre Manuel Antonio, solamente hai dos escritores que lle escriben poemas, que eu saiba, na súa, digamos, exaltación. Álvaro Cunqueiro, excelente poeta, e non menos excelente, Aquilino Iglesia Alvariño. Morreu o conto. A obra de Manuel Antonio estuvo, bueno, creo que podo permitirme decir, secuestrada durante moitísimos anos. A nai tiña agardada, cando morra a nai, dalla a Domingo García Sabel, que era o seu médico, e durante moitísimos anos non se podía acceder á súa obra. García Sabel edita a obra, pero edita expurgando o que considera que se debe publicar e o que non. Felizmente, a día de hoxe xa temos todo publicado, con todo o acceso. Pero Manuel Antonio quedou, hoxe en día, que é un escritor de culto e para os vanguardas, etc., nesa época quedou apartado. O primeiro que lle fai unha homenaxe e quen recupera a súa memoria é este señor, Urbano Lugrís. E o poema di, para que vexades un pouco o seu estilo, di: mensaje a Manuel Antonio, rodando por celestes, reversas geografías, inventando en tu sueño dársenas puras, playas desmedidas, lentas arenas silenciosas y vírgenes del aire con sus dedos de músico, ausente de las alas, nostálgico de bosques y de lunas domésticas con grillos y maíces, de soles como a panes calientes o doncellas, y aquel decir de pájaros en la hora de oro, cuando tu corazón se embarcaba cantando en las verdes goletas del continente séptimo como un adolescente piloto enamorado. E continuaría moito tempo máis. Urbano Lugrís, telo en conta tamén esta versión escrita. Seguimos con esta relación. Xa sei que non é a mellor foto. Bueno, moi representativa, creo que de Cunqueiro. E o do lado, non sei se recoñecedes, é Castroviejo, José María Castroviejo. Púxena, non por outro motivo, porque non atopei ninguna dos dous xuntos, porque Cunqueiro será director de Faro de Vigo e Castroviejo será o director da versión franquista del Pueblo Gallego. Ambos conservadores, pero ambos adeptos a Galicia. Unha cosa non debe quitar a outra. Eu recomendaría de Castroviejo un libro excepcional, na miña forma de ver, que se titula Guía Espiritual de Galicia. Sobre todo hai unha parte, un acompañamento gráfico precioso. E, bueno, Álvaro Cunqueiro recupérase para a literatura galega, felizmente, a través da editorial Galaxia, que se funda, que ten aquí establecida en Vigo, Berlín e Familia, etc. De toda a prensa que eu teño lido, dos artigos que máis me gustaron están recollidos neste libro, se titula El pasajero en Galicia, son artigos en castelán, das que teño lido, dos que máis me gustaron. Aquí o profe outra vez ten a súa edición en galego da o fabulador, o cuarto do... Isto é. Hai recollido, por tanto, unha parte da escrita da prosa xornalística en castelán e a prosa xornalística en galego de Álvaro Cunqueiro. Como se vedes, viviu en Vigo, foi director de Faro de Vigo, moita relación coa cidade, etc. E a recuperación a través... Bien. Claro, esta idea de que como que en Vigo non había imprentas, e de súpeto nos atopamos con moitas editoriais. Este é outro exemplo. Ese señor é o que falábamos, José María Álvarez Blázquez, non me vou poñer aquí a contar todo o que fixo. No ano 50, no mesmo ano que se edita, que se funda a editorial Galaxia, funda en Monterrey con Luis Viñas Cortegoso. O dibuixo é de Urbano Lugrís, do libro. Bueno, dedicouse a coordinar con Álvaro Cunqueiro, por exemplo, Vigo e su historia, foi un libro moi importante sobre os estudios alrededor de Vigo. Publica La ciudad y los días, sobre a nosa cidade, un libro que está moi ben, hai unha versión en galego, cando se dedicou Días Letras Galegas. Sacou unha colección de libros de lingua galega que era a colección O Moucho, que seguro que alguns recordaredes, tuvo un éxito inusual, vendeuse moitísimos libros destes, e logo, bueno, recuperaba textos, por exemplo, de Otero Pedrallo, por exemplo, Os ríos galegos. Unha cosa que non se valora de José María Álvarez Blázquez é que é el quen edita o libro fundacional da nova narrativa galega, que se titula Naste un árbore, de Gonzalo Rodríguez Mourullo.
E por que o fai ele e non o fai Galaxia, que era xa naquel momento a editorial de Ramón Otero Pedrallo, de Del Riego, de Carballo Calero, de toda aquela, de Álvaro Cunqueiro, etc. Porque o director literario de Galaxia, que é Ramón Piñeiro, non concorda co estilo literario que propón Gonzalo Rodríguez Mourullo, que está enganchado coas novas correntes da nova narrativa que se facían en Francia e en Europa. E este señor quen o saca, aquí tamén, dende a nosa cidade, a imprenta tiña na rúa Pi Margal, aínda está a casa ali. Ben, publica, por exemplo, o Retorno a Taguenata de Ferrín, tamén. E con el traballou Darío Xoán Cabana, por exemplo, de maneira clandestina, traducindo moitos libros do marxismo clásico ao galego para a UPG, cando eran militantes da UPG, etc. Dicía Darío que non... Darío Xoán Cabana dicía que Xosé María Várez Blázquez sospeitaba, que deixaba facer, sospeitaba. Entón, Darío iba a facer na máquina de escribir da empresa, digamos, da editorial, as noites. Xosé María Várez Blázquez non lle pagaba horas extras, entón, sospeitaba. Home central na nosa cidade, excepcional, unha vida excepcional, un home dunha... Sen el, habería outros, non sei se poderían facelo mellor. Dubido, foi puro pulmón e músculo da cultura galega. Puro pulmón e músculo. Un home que levaba os libros ás librerías en Vigo, e incluso cando lle decían nós non poñemos isto no escaparate, libros en galego. Home preso durante o franquismo, en 2 ocasións. Home perseguido, home vixiado, contaba él aquela anécdota cando levantaba o teléfono e o chamaban ao despacho e decía un anónimo: sabe usted que está vivo con permiso de su enterrador? E puf, e lle colgaban. Dende despois da guerra, séntase en Vigo e vai ser home nuclear para todo, para todo. Acaban de publicarse as cartas entre Otero Pedrallo e Del Riego, e aí está Del Riego contando cantas veces que a letra de Otero hai que lela con calma, porque é unha letra bastante difícil, e aí estaba Del Riego, porque a veces entre as cartas cruzábanse, e dicía Otero, bueno, non saberás algún, como lle chamaban, mecanógrafo, bueno, non lle chamaban así, linotipista, que me pase os textos, claro, a letra do Otero era difícil. E entón sempre estaba Del Riego, porque dicía que lle costaba moito, e Del Riego, non se preocupe, que me encargo. E moitos dos libros que publican Otero Pedrallo foron... Del Riego é quen recupera Cunqueiro para a literatura galega. Del Riego é quen conecta co exilio, cando se enfadan entre eles, é Del Riego quen os conecta. Del Riego é quen está conectado a través da colección Illa Nova, coa xente nova, onde empeza a publicar Ferrín, Carlos Casares, María Xosé Queizán, é un home central. E este home, en parte, ten a culpa de que a editorial Galaxia se asentase en Vigo e a día de hoxe siga aquí en Vigo e que se abrise a Fundación Penzol tamén na nosa cidade. A Fundación Penzol é o maior arquivo privado de Galicia, sin duda, o mellor. Cualquera que estudie algo sobre Galicia ten que pasar a Penzol obrigadísimamente. E a editorial Galaxia, xa non vos vou contar, de que todos sabedes. Ben, ademais de todo isto, Del Riego foi capaz de propoñer o Día das Letras Galegas, cousa que tampouco vos vou detallar máis, que seguro que sabedes a historia, ali nun bar que se chamaba La Alameda, ali na propia Alameda de Vigo, Praza de Compostela, e alá Del Riego propón a celebración do Día das Letras Galegas. En fin, moitas máis cousas que se poderían decir. Cando se reconstitúe o Partido Galeguista na clandestinidade, faise na súa casa, en Coruxo, bueno, moitísimas máis cousas que non vou deter. Trouxen tamén a figura de Xoana Torres, que a veces nos acordamos o Adiós María, vedes a Edicións Castrelos, porque se publica polo Centro Gallego de Bosaires, e aquí en Galicia con Edicións Castrelos, e a Várez Blázquez. Este é un retrato de Laxeiro, se non me acordo mal, o poema que hoxe en día é un dos lemas do feminismo, eu tamén navegar, pero hai un tema que se olvida moitas veces que é este. Dirixiu un programa radiofónico en lingua galega dende, non vos quero enganar, 1963 ata 1975, en lingua galega, o primer programa en galego despois da guerra na radio. E fixo Xoana Torres, ali, pum pum, cada día. Aquí non se ve moi ben, pero pon algo así como a las 10:30, Raíz e Tempo, é como se chamaba o programa de radio. Ali colabora Celso Emilio, colabora Álvaro Cunqueiro, colabora Franco Grande, colaboran
moitos escritores, e Xoana Torres era a súa responsable. Ben, e chego xa ao final, xa me estirei bastante, non? Que é Ferrín, é rompente. Claro, falamos de Manuel Antonio, da súa relación na cidade, logo falamos de Urbano Lugrís, cando se recupera a memoria de Manuel Antonio, e Rompente saca unha revista, un boletín número 1, 17 de maio do ano 79, que pon fora as vosas sucias mans de Manuel Antonio. O Grupo Rompente o que ven é a romper a liña, digamos, estética da poesía galega, con títulos como As ladillas do travesti. O que veñen é a provocar unha ruptura, a crear coa rebeldía un punto e aparte, ou canto menos un punto de inflexión para dicir, bueno, que estamos facendo na literatura galega? E o señor que está do seu lado é este. Este é o Ferrín do ano 80, esta foto, 79 e 80. E ese é Con pólvora e magnolias, que é o libro, simbólicamente, produce ese cambio na literatura galega. E quen o edita, non o edita Galaxia, non o edita Castrelos, non o edita Monterrey, ni ningún. Edita o Rompente. É dicir, igual que outros que falábamos antes apostaron polos novos, pois neste caso é Ferrín quen apadriña os novos e permítenlles que publique un das súas grandes obras como é Con pólvora e magnolias. Que vos vou dicir de Ferrín? Veciño noso, aí o está, nas Rúas Camelias, por moitos anos, colaborador infatigable, aquí está recollido na súa obra xornalística de Faro de Vigo. Hai escritores hoxe en día que poden vender moitos máis libros que Ferrín. Cando un va a ver as listas de libros vendidos e lee, este, outro, non vou citar nomes. Houbo escritores no século XIX que publicaron máis e gañaron máis cartos que Rosalía de Castro. Moitísimos máis. E houbo os que publicaron e gañaron máis cartos que Manuel Antonio. E non se lembra ni Cristo deles. Porque a boa literatura ao final traspasa o tempo. E igual que Rosalía durou, Manuel Antonio durou, a obra de Ferrín acabará perdurando, é de obrigada lectura. E acabo con un poema del, para xa non liarme, porque ten moito que ver coa nosa cidade tamén, dun libro que é Estirpe, creo que é dos, bueno, toda a súa obra, pero Estirpe especialmente é un libro que a mí me gusta bastante, e é un poema que se titula O testamento do Gebo, vale? A mellor hai sitios que vos soan. E di, Ferrín, o día en que eu me perda no calexón de Núñez, chimpádeme unhas cascas de manises no náutico. O día en que eu me vaya no Nautilus avante, pola maré derrande cara as lamas máis últimas, levai camelias murchas á taberna de Armando. O día en que eu naufrague nos furanchos de antano, que no bar abanico latrique a pianola. Que me choren con fados e cántigas canallas os chaíñas e os gichos que me fixeron punto con chavalás curriñas no baile das cabañas. Cando eu rache a paipa, como fixo Brasens, e deixe a descendencia as zapatillas vellas que coman caldeirada de pata roxa todos os amigos, na anguila con raiva encantadora. O día en que, de súpeto, onde as almas perdidas, eu pille ese tranvía fantasma que nos leva aos bébedos, na néboa aos solares detrás, lembrádevos de Chambi, Martinico, o Chinito, e a boca se vos encha de pirulí e barquillo, e que ninguén me faga pranto de cascarilla, cando eu estire a pata nesta cidade estrépito, e poña no meu texto fechou por defunción. E ata aquí.